Nin a apertura durante 15 días pro Nadal conseguiu salvar a campaña en Rianxo que xa viña abocada a un peche anticipado tras o acordo das mariscadoras AP de parar durante 6 meses. Agora tocou ya quenda ao sector da flote que optou por cesar a actividade. Abrimos 15 días aí en Navidades, pero posalo polo feito de que no libre marisqueo non se estaba facendo nada, por darlle unha salida a eses 15 barcos que de Rianxo que andaban ao mar, por ter unha acción, pero bueno, en sí tampouco collían aquí moito, porque xa non había pola mortaldade que tiñamos. Neste punto, tan só lles queda depender das axudas. Tamén a confraría veuse abocada a tomar medidas excepcionais, coa rescisión do contrato a 2 traballadores. Tramitando as axudas de marisqueo a pé, estamos polo tema do ISM, xa presentamos toda a documentación, o tema de marisqueo a flote dos libres, xa fixeron o depósito de rol a maioría dos barcos. O tema da nosa concesión de marisqueo a flote, estamos facendo os muestreos a día de hoxe para evaluar tamén a situación, e despois miraremos como abarcar o verán que ven, se abrimos ou teremos que tamén a mirar algunha axuda ou algo. O que sí, o que pretendemos é que as cofradías, unha vez por todas, se contemplen na Xunta e teñan dereito tamén a axudas, porque hai un persoal que hai que aguantar e hai cofradías que vamos a ter facturación cero casi. A baixa productividade non é exclusiva de Rianxo, senón que leva anos afectando as rías galegas. A baixada da salinidade agravou este ano un problema que xa se está a cronificar, polo que dentro do sector reclaman un plan integral de rexeneración das rías. A día de hoxe non hai ningún plan, deixa seguir como ao que Dios sala, non é así, hai que ter un plan de regeneración, é un plan de conservación. Eu penso que é o momento, visto a situación que hai ahora nas rías que está pasando, eu penso que é o momento de abordalo, porque senón o que é o marisqueo e a pesca dentro das rías vai senos a acabar en toda Galicia. Ou tómanse medidas urgentes, ou senón isto acaba senos a todos. Somos moitos postos de traballo que depois vamos ir para a terra, o que vai conlevar iso.